Bueno, como vostede sabe moi ben, probablemente moito maior que a min, Galicia ten casi 1 millón de metros cuadrados ocupados por centros comerciais. Supoñen neste momento 39 centros comerciais operativos, 18 na Coruña, 16 en Pontevedra, 3 en Lugo e 2 en Ourense. De aquí a 2020 está prevista a construción de outros 400.000 metros cuadrados, o 20% da totalidade dos proxectos de todos os proxectos previstos en toda España. Fondos de investimento internacionais e promotores impulsan 5 novos centros comerciais, todos eles no sur de Galicia, 2 en Ourense e 3 en Pontevedra, que suman os 400.000 metros cuadrados que antes mencionei. As maiores operacións de futuro están situadas en Vigo. Alí está proxectado para 2020 o proxecto de Vialia na estación do AVE, con unha superficie de 90.000 metros cuadrados. Depois, o fondo británico Eurofund Capital Partners mantén o plan de construir en Vigo o maior centro comercial de Galicia, con máis de 500.000 metros cuadrados, a pesar da controversia que suscita, de a máis, como sabemos, despois de recabar unha serie de firmas de unha maneira, según se mencionou esta mañá, de maneira irregular. Unha iniciativa imposible de desenvolver co vixente plan urbanístico da cidade. O Fondo de Investimento tenta eludir este plan coa colaboración da Xunta de Galicia, parece ser, para que declare o proxecto de carácter supramunicipal, o que permitiría a Eurofund saltarse a nulidade do Plan Xeral de Vigo. No veciño municipio de Mos está en fase inicial de estudos o centro comercial de 120.000 metros cuadrados da cidade deportiva do Celta, que tamén exixiría modificacións da normativa urbanística. Esta situación de concentración da propiedade e da superficie comercial en Galicia, moi superior, enormemente superior, a doutras zonas de España e Europa, en mans de fondos especulativos, é un risco enorme para a diversidade do ecosistema comercial, xa que canibaliza e destrúe o pequeno comercio nos centros das cidades, con todas as consecuencias negativas que iso implica para un desenvolvemento social sustentable das mesmas, e afecta moi negativamente ao seu atractivo de cara aos visitantes. Supoñen, ademais, estes grandes centros comerciais unha disminución inasumible de posibilidades de mercado para os pequenos propietarios de locales comerciais, como se está a notar de maneira importantísima na cidade da Coruña, con calles como a calle Real e a calle San Andrés prácticamente desertas, con moitos locales vacíos, porque non serán alquilados debido á forte competencia destas novas superficies comerciais. Os prezos de alugar da superficie comercial nos grandes centros é inasumible para iniciativas da pequena empresa, o que leva a que estes centros estean copados polas grandes marcas e as súas franquicias. Isto limita moitísimo a capacidade de innovación. Remate, por favor. Sí, remato. Bueno, depois na resposta seguirei ca argumentación, pero a proposta xa leu, señor conselleiro. Ten realizada a Xunta de Galicia algún informe das consecuencias para o comercio local, para os pequenos propietarios de locales comerciais e a destrución de emprego que implica a implantación de grandes superficies comerciais?